neste ano, o cambio climático trouxo consigo que non houbera augas no mes de agosto, a mediados de agosto, pero sí un incremento do calor impresionante. De aí que, en canto o monte empeza a arder, por causa da mala ordenación que ten, é prácticamente imposible apagalo. É viable e é posible que se fai unha nova política forestal, o rural ten futuro, os montes teñen futuro, o cal non quer dicir que non vai haber incendios, sí que vai haber incendios, pero hai unha cousa que temos que ter moi clariña: o monte apágase no inverno. A culpa é do que lle prende lume? Evidentemente que sí. Evidentemente que sí. Do que lle prende lume é toda a culpa. Bueno, pero de que o lume se propague, de quen é a culpa? Dunha mala política forestal. E de quen é a responsabilidade de que haxa unha política forestal axeitada? Da Xunta de Galiza.